Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Benvidas un día máis á miña horta. Para que vexades que na miña horta tamén pasan cousas malas e que tamén me entra a peste nos produtos, hoxe veño vos a enseñar que casi me quedo sin cebolas. Pero este vídeo vai nos axudar igual, porque o que vou é a intentar axudarvos para que non vos pase a vos ou para que non nos pase outros anos. Así que ide pasando. Aínda a pesar de que sei que existen moitas enfermedades que lle poden atacar ás cebolas ou aos allos, bueno, calquera tipo de bulbo, pero sobre todo ás cebolas, eu nunca tuve un gran problema na miña horta con cas cebolas. Entonces nunca tuve que tratalas. Na miña vida a sulfatara, nunca lle fixo falta, sempre me foron moi ben. Pero claro, a verdade é que este ano foi totalmente inusual, eu nunca recordo un verán e unha primavera como esta. Eu penso que foi o ano que máis choveu desde que eu son nusca. Un día chovía, outro día chovía. Un día nublado, outro día quentando o sol. E iso para os hongos, para calquera tipo de hongo que podamos ter na horta, é o que queren. Humedad moi alta, por riba dos 85, unha temperatura que supere os 23 ou 24 grados. Daí para riba, con esa humedad, é o que queren os hongos para proliferar, para poder virse arriba. E iso foi o que me pasou a min este ano cas miñas cebolas. E ademais, penso que teño dous problemas xuntos: botritis e o mildio da cebola. Vou-volo a enseñar. Un desastre. Casi quedo sin cebolas. Unha maneira de que se frenen un pouquiño este tipo de hongos, bueno, calquera tipo de hongo, é que os grados, a temperatura do ambiente sea por riba de 30 e que baixe a humedad. E iso consíguese se hai días soleados e noites calurosas, pero iso non pasou aínda. Este ano é inusual de todo. Aínda non hubo nin unha semana inteira seguida de bo tempo, nin na primavera, nin no verán. Aquí no norte da península, o sea, toda España, toda a franja, o sea, toda España, todo Galicia e toda a franxa cantábrica, tivemos moi mal tempo. E iso era, pois, o que querían os fungos, e conseguirono. Van a proliferar moitísimo este ano. Así que, paciencia, relax, tranquilidade, non fixastedes nada malo, porque en 2 días o hongo, o fungo, pódese facer ca planta e pode a dominar totalmente. E chega a ser totalmente irrecuperable. Que foi o que me pasou a min. Eu xa paso de botarlle ningún químico porque xa ves o que é irrecuperable. A botritis é fácil de reconocer porque cando empeza, mirade, vedes que ten como un polvillo negro, que ademais, se lle pasamos a man, podemos yo sacar. Se estuvera húmedo, quedaríanos, vedes o dedo manchado? Pois quedaríanos así. Isto é terrible xa. Para reconocer o mildio, témonos que fijar nas follas máis vellas, que é por onde suele empezar. Empeza como unhas manchas, como máis verde clariño, redondas, non así máis ben ovaladas, e despois vai como secando a folla toda. Despois vai indo para as follas máis centrales, e, bueno, se chegas ás do medio, esa planta é irrecuperable. Despois podémonos fijar tamén que na puntiña de arriba empeza a secar. Cando vexades que as puntas das cebolas están empezando a amarillear, e non é porque xa teñan o seu tempo, o seu ciclo de vida feito, posiblemente sea un ataque de mildio. E vai secando toda a planta hasta que deixa de medrar por completo. A botritis tamén seca a planta, vai facéndolle como mancha, seca a planta, pero o máis característico é esa mancha como se fora unha ceniza gris, que despois se volve máis negra e que tamén seca a planta por completo. Eu penso que teño os dous problemas. E demais, foi rapidísimo, porque eu sí que detectín que as cebolas estaban perfectamente todas erguidas, fuertes, bonitas, verdes, oscura, perfectas, e de un día para outro notín que había como unha fila delas medias tumbadas.
E botinlle a culpa aos gatos, ou un can, ou así, anduvo me no tallo e tumboume as cebolas, e non me fixín en nada máis, porque a verdade que estaba a chover e tuvenme que ir de contado. Pero cando vexades que a planta se debilita e empeza a tumbar antes de tempo, porque se está no seu tempo ten que tumbar, pero cando está así bonita, verde, e dun día para outro, notas que está como inclinada, posiblemente teña algo. Entonces hai que, para prevenir, hai que mirar que non teña xa manchiñas, ningún tipo de moteado. Fijadeus, esta está totalmente xa manchada, e estas manchiñas que se lle ven por aí, vainas como cauterizando e queimas, quedan como se foran de papel, queda totalmente sin vida, é como se alimenta o fungo dela. Neste caso, nin quero tratalas, nin o vou intentar siquera, porque aínda se esperan uns días aínda, unha semana ou así, de tempo igual, nublado, con chuvias e con moitísima humedad. E iso fai como se fora un invernadero, fai un calor como bochornoso, e iso fai que os fungos proliferen ás súas anchas. Vexo que nin tan mal, o sea, se puderan estar un mes máis na terra que era o que lle faltaba, iban a ser unhas cebolasas tremendas, pero non vai a ser posible, así que é mellor arrancalas. Canto antes as quitemos da terra e lle quitemos o que é todo o laso, mellor. En este caso, cando temos unha enfermedade así, non podemos pretender que as cebolas nos vayan a durar todo o ano como nos durarían si estuveran sans, porque non sabemos hasta onde ten o daño e pode o ter xa no bulbo, aínda que nós non lle vexamos. Entón, canto antes lle quitemos os lasos, mellor, porque se deixamos que sigan así no tallo, o que vamos a conseguir é que a enfermedade chegue abaixo á cebola, ao bulbo, e que quedemos sin elas. Entonces, o mellor é non esperar a que meden, nin esperar a que se recuperen, porque milagros non van a pasar. A ver se vos lo podo enseñar, ben, eu penso que se ve perfectamente. Isto está totalmente queimado, posiblemente do mildio, pero como vedes, aquí temos a botritis que lle chega hasta o laso máis interior. Este é o laso máis noviño, estas son as máis vellas, a ver si me aclaro, Estes son os lasos máis vellos, porque son os de fora. Si só estuveran dañados os de fora, aínda podías intentar quitarllos e tratar as cebolas, para que seguiran medrando un mes máis ou así. Pero sacando o tallo máis novo, que é este daqui do medio, está tamén manchado do fungo, que se ve perfectamente que está todo gris, e ademais está xa empezado como a decolorear, non ten forza, isto tería que crujir e non o está facendo, o sea, cando o tallo máis novo está tamén afectado, non hai nada que facer. Cando é así, non podemos guardar as cebolas con todo isto para enrestrar. Ai, espera que aí ven nano, que me sinte falar e ten que vir a darvos o visto bueno. Ti que crees? Mira, ti crees que esta cebola ten un fungo? Ti que crees? A ver, examina aí. Si, non? Pois o que eu dixía. Ala, veña, deixame traballar. Pois o que vos digo, non podemos pretender gardalas para enrestrar, o sea, non podemos gardalas así, porque a enfermedade vai a seguir entrando e podelle chegar ao bulbo. Entonces, temos ya que cortar. Mira, en este caso, vese perfectamente que non lle chegou aínda. Aínda as podo safar para que me sequen para todo o ano. A cebola está sin acabar de facer, o malo é que non teño sol para secalas, pero intentarei deixalas en un sitio moi aireado, que non teñan nada de humedad, e que lle pase o aire, pero sin humedad, porque senón non van a dar secado. Si estuvera afectada, posiblemente a última capa que vedes aí como os circuliños, o circuliño máis pequeno tería un color como castaño, como un pouquiño podrido, pero bueno, neste caso penso que as vou a poder safar ben. E outra cousa, isto nin andedes a pasealo pola horta adiante, nin se vos ocurra botala a composteira, porque estaría desementando o problema por toda a horta. E este é un problema grande, porque en esta zona, non só onde teño plantadas as cebolas, sino en toda esta zona non debería de plantar nin cebolas, nin allos, nin ningún tipo de alleacia, sabes, que teña o bulbo nascendo para baixo, non debería plantar nada en 3 ou 4 anos, porque o hongo vai a quedar aquí. É un problema, pero vai a quedar aquí. Sí que se pode tratar a terra con químicos para que intentar matar o hongo, pero é que pode estar en calquera sitio. Ademais, os hongos, sabedes que son como esporas que voan
e posiblemente tamén pode ser que veña da leira do veciño do lado, porque é un polvillo tan fino como polvo de talco que pode voar perfectamente nas patas dun paxariño, pois nas alas dunha mariposa ou simplemente criarse aquí porque a temperatura lle foi axeitada. Entonces, vamos a limpar o cacho, vou quitar as cebolas e inmediatamente, así como yo os corto, todos estes lasos que están tan afectados a unha bolsa de basura. Queimalos ou desfacerte deles tirándoos á basura, pero non gardandos na horta, nin na composteira, nin na vermicomposteira, nin andes a pasealos pola horta adiante, porque, como vos dixo, as esporas non lle costa nada xiscarse, sementarse. Entón, vamos a limpar todo isto. Como podedes ver, iban a ser unhas cebolasas de campeonato, pero bueno, aínda así estou contenta porque xa teñen un bo tamaño e non lle chega a enfermedade ao medio. E posiblemente as poida chegar a gardar hasta secalas, me duren aínda uns cuantos meses. Que vos quería dicir eu? Non desesperedes, o sea, vivimos en este mundo e neste mundo non mandamos nós como queremos o clima. Por exemplo, a xente que plantou o millo está encantada de que chova, xa non hai cajualo, e para o millo venlle ben, para a verdura venlle ben, para os repolos venlle ben, e para outras cousas tamén lle ben ben, e para outras non ben tan ben. Con isto quero dicir que, a ver, que non desesperemos. Se algunha cousa non nos vai ben na horta ou non nos vai como nós quixéramos, pois sin desesperar. Non é boa colleita de cebolas, non é boa colleita de tomates, que non dan madurado. Os pimentos, bueno, a min os pimentos vanme ben, pero eu sei que moita xente este ano queixase porque os pimentos non medran e os tomates non maduran. Eu teño un montón de tomates, vou vos enseñar. E ademais teño de varios tipos. E os tomates están super chulos, pero non maduran, faltanlle horas de sol, non teñen horas de sol para acabar de madurar. Que os pimentos tamén pasa o mismo, o sea, frutos sí que teño, pero xa mismo tamén o sabor xa non é o mismo, porque faltanlle horas de sol tamén, non poden madurar, e aínda que siguen botando flores, non é a cantidad que terían que ter a estas alturas do ano. Sin embargo, os pepinos vaille ben, a unhas cousas vaille ben e as outras cousas non. Con todo isto, quería vos dicir que non desesperedes, que sempre vai a haber enfermedades na horta, que sempre vamos a ter colleitas mal logradas ou que non vayamos a coller nada, pero non quer dicir nada, o sea, quer dicir que ese ano foille propicio para esa enfermedade e nós non podemos loitar contra o clima. Que se non podemos plantar tomates ou cebolas porque nunca nos van arriba, pois plantemos repolos e brécol, por exemplo, ou pois será por produtos para plantar nunha horta. O importante é non desesperar. E cando hai unha enfermedade destas de hongos, é super importante rotar os cultivos. Non podes plantar o mismo produto no mesmo sitio un ano e outro ano se tuvetes unha enfermedade destas, porque o hongo vai a quedar aí. Que? A resende che ben a cebola? A resenden ben, que non están podridas, nin cheiran mal, cheiran ben. Ai, naniña! Paciencia. Cando se ten unha horta á intemperie, vamos a ter plagas, vamos a ter enfermedades, así que paciencia. E a outra cosa, mariposa, o ano teño que intentar facer como unha combinación de tratamento de alternando cobre e máis azufre para evitar que o fungo este volva e a ver se son capaz a matalo e eliminalo daqui desta zona. Pero bueno, xa sabedes, en 3 ou 4 anos non podo plantar cebolas nin gallos en este lado. E nada máis, miña querida xentiña, coidade das vosas hortas, non desesperedes se a colleita se vos vai ao jarete e seguido intentando. Portádevos ben e sede felices.